Hoxe en Ferrolterra estamos a recuperar un calendario de movilizacións que, bueno, no mes de marzo quedou paralizado polo tema do COVID. Calendario de movilizacións que non hai ni máis ni menos que reivindicar para esta comarca solucións xa, solucións inmediatas, unha comarca que está en unha situación absolutamente calamitosa e para cal nin o goberno do Estado nin o goberno da Xunta miran, non? É dicir, os propios orzamentos do Estado esqueceron esta comarca, tanto no que ten que ver con a industria e con as comunicacións, e o goberno da Xunta responsable de industria, pois exactamente igual. Estamos aquí mesmo diante de Navantia, único pulmón industrial desta comarca en este momento, e que se queda absolutamente paralizada, sen ningún tipo de carga de traballo a partir do mes de marzo, con o cal a pobreza e o desmantelamento en esta comarca está máis que anunciado. Hai dúas maneiras de morrer, que te maten ou por inanición, e as decisións dos gobernos do Estado e da Xunta de Galicia con estas comarcas é que morramos por inanición. Por tanto, esperemos e confiamos en que esta movilización sexa un éxito e ademais sexa o punto de arranque de recuperación dun calendario de movilizacións para denunciar toda esta situación que estamos a padecer. Xogámonos en esta comarca o ser ou non ser, é dicir, o vivir ou morrer, non? A pobreza xa é galopante, a emigración supera a emigración do resto das comarcas do noso país, e ese é o camiño que parece que teñen marcado con nós sin ningún tipo de alternativas, non? E as alternativas pasan por aí, por decisións políticas. Decisións políticas foron as que nos meteron en este monocultivo industrial, e decisións políticas son as que están obrigadas a sacarnos daqui, non?